Son Paco Magide, que son o alcalde deste excelente concello de Parada de Sil, en representación do Partido Socialista de Galicia. Nas últimas eleccións municipais tivemos aquí maioría absoluta por primeira vez, un concello onde sempre gobernou o Partido Popular. Volvo a presentarme de novo e o balance sintético da xestión é unha inversión de máis de 6 millóns de euros en 4 anos. Durante estes 4 anos de legislatura, como se pode ver, en Parada de Sil se fixeron moitas obras. Unha delas é esta excelente residencia, un xeriátrico, que se abriu a semana pasada, e fixemos tamén un plan de augas para todo o concello por un importe superior a 700.000 euros, sendo conselleiro Pachi Vázquez, que nos permitiu sanear pois prácticamente todos os pobos do concello. Quería salientar tamén un obradoiro de emprego que tivemos aquí o primeiro ano no que eu gobernei, e que deu emprego a 30 personas, co cual recuperamos tamén todas as fontes tradicionais e moito patrimonio que estaba totalmente abandonado nos distintos povos. Temos unha grande ilusión en seguir facendo cousas. Queremos poñer en valor o noso patrimonio, o Mosteiro de Santa Cristina, as escavacións no xacemento de San Vitor, a Fábrica da Luz. Queremos seguir aumentando a participación veciñal. Eu quero recomendarlle a todos os alcaldes e alcaldesas que, se é posible, inviten os veciños a asistir aos plenos. Neste concello asisten máis de 80 veciños e veciñas aos plenos, e iso axúdanos a todos a facer as cousas pois con máis acerto. Queremos tamén ver a posibilidade de facer unha piscina municipal para que os nosos nenos, nenas e maiores no verán poidan disfrutar máis deste entorno paradisíaco, como se pode ver aquí en plenos Cañóns do Sil, e poñer en valor o noso patrimonio material e inmaterial.